Como xestionas ti o tema das discusións, por exemplo, nunha parella? Polo ben dunha relación, hai que estar ao mellor unhas horiñas, pois, cada un polo seu lado pensando, e despois falar, disculparse ou o que faga falta, e sentarse a falar as cousas. É moi importante. Como decía o Papa Francisco, peléense todo o que queirades durante o día, pero jamás vos vaiades á cama enfadados, porque a guerra fría do día seguinte vai a ser maior. Eres monógama, eres de poliamor. Despois de dar moitísimos bandazos, a verdade é que son unha persona de relación pechada, co que estou máis cómoda, pero sí que o intentei moito de decir, veña, hai que intentar ter unha relación aberta, porque pareceme como chulo. Estaba cunha parella, como que intentámolo chegado un momento, pero non xurdiu moi ben, porque non se xestionaron ben as cousas. O poliamor é unha cousa que se eres poliamoroso, se non, vas dar bandazos con todo. Cal foi a decepción máis grande que tiveches? A maior decepción que te podes levar é dar todo por unha persona, cando te crees correspondido por esa persona e dar todo, hasta que non che queda nada para ti, hasta que te quedas sin amor propio incluso, para que esa persona sea Judas e te traicione pola espalda por 30 monedas. Guau, foi impactante. Realmente vese que é un chico moi emocional e que, bueno, que está pasando por algo. Creo que é o peor que pode pasar en alguén, confiar plenamente en alguén e que te asesine pola espalda emocionalmente, como me ten pasado moitas veces. Porque lle afectou moito e, bueno, pois deume un pouco de pena tamén. Chegas a un punto en que cansa dar todo de ti, dar todo en alma e corpo, e que ti non recibas nada.